conciliación familiar é un dos grandes retos aos que se enfrontan as familias na súa vida diaria. Pasan os pais tempo suficiente cos seus fillos? Temos de fillos? Sí, Cantos? 2. Creo que pasa suficiente tempo con el? En comparación con outra xente, penso que sí. Tes fillos? Teño Cantos? 2. Por que cree que é moi importante pasar tempo cos fillos? Bueno, para divertirse con eles, basicamente. Ia che preguntar se pasa suficiente tempo cos fillos, pero veixo que nada. Sí. A psicóloga infanto-xuvenil Nieves Nieto explícanos a importancia que ten pasar tempo de calidade cos nosos nenos. Bueno, a ver, hai de todo, obviamente, hai pais que pasan o tempo suficiente e necesario cos seus fillos e hai outros que, bueno, pois debido fundamentalmente a motivos laborais, pois non pasan todo o que sería, digamos, óptimo, non? É moi habitual que o mellor pasamos moito tempo na casa e estamos moito tempo na casa e os nenos tamén están na casa, é dicir, estamos compartindo un espacio físico, pero realmente non estamos con eles, é dicir, os nenos están facendo unha cousa, nós estamos facendo outra, ou estamos con eles, pero realmente non nos estamos escoitando, é dicir, estamos, bueno, presentes físicamente, pero non estamos compartindo con eles. Eso eles notan, eso eles percíbeno e despois pasa factura, non? Para que a comunicación flúa cando cheguen a unha etapa tan crucial como é a adolescencia, é imprescindible involucrarse no seu día a día desde que son pequenos. Ten vostede fillos? A filla, Alba. Hola. Que orgullo, o mirala. Moito, a verdad que sí. Como sacas tempo para poder estar con él? Durmiendo poco y durmiendo poco básicamente. A ver, se tes os fillos é para disfrutalos, non para que chos críen, chos atendan. Home, normalmente hai que quitalo das túas cousas. Ese é o tema. Pero é importante darlle educación, que non estén só educados ca televisión e con que outra cousas máis, non. E para eso hai que estar con eles. Temos que ser capaces, como adultos, de conciliar o que ter o sea, mostrar unha certa autoridade, non? É dicir, non pecar nin de laxos nin de excesivamente ríxidos, ser capaces de transmitir as cousas con autoridade pero sin autoritarismo, ser capaces de razonar e sobre todo de escoitar. E cree que pasa suficiente tempo con él? Eu sí. Sí. Eu creo que sí, paso moito tempo con meu pai porque quero moito. Por que cree que é importante pasar tempo de calidade cos fillos, xogar con eles, pasar tempo con eles? Bueno, porque los niños aprenden y se van formando a través del ejemplo. Entonces el ejemplo, si no lo damos... Porque, bueno, pensamos que non hai cosa máis importante que os fillos. Pasar tempo con eles, pois para min é o máis gratificante do mundo.